Que tal, como están? Benvidos. Hoxe coñecíamos que os exalcaldes de Santiago, Gerardo Conde Roa e Ángel Currás, quedan libres da imputación no caso Carril. A xuíza decidiu arquivar a causa contra eles ao non ver indicios de que participaran no suposto acoso moral a un policía. O propio Ángel Currás valoraba esta nova situación esta mañá, recordando as duras declaracións dixo que a oposición fixo contra a súa persoa. Tamén falou do sobresemento da causa o alcalde, aínda que non quixo entrar a valorar se Ángel Currás continuará coa súa acta de concelleiro. Por suposto, sempre estiven tranquilo desde o primeiro momento. Eu espero que agora, pois o señor Cela, o señor Reyes, que durante 24 meses prácticamente utilizaron isto como unha estrategia de acoso e derribo. Recorden vostedes o que decía o señor Reyes de que eu fun a mentir a xuzgado, o que dice todavía recentemente o señor Cela de que acosei e que prevariquei, pois evidentemente, se teñen un ápice de vergoña, supoño que correxirán todo o que levan dicindo para, evidentemente, pois facer descrédito da miña persoa. Hai unha cousa moi clara en todo isto, non? Os que pretenderon minar a miña honorabilidade e minar incluso ou poñer en dúbida a legitimidade miña, creo que agora terán que evidentemente rectificar nas súas declaracións e nas súas expresións dos últimos anos. Calquera noticia que signifique que en certa medida queda pechado no ámbito político unha cuestión judicial que afectaba a este Concello é unha boa noticia. Nos temas judiciais eu sempre dixen o mesmo e penso repetir o mesmo cando afecta ao Partido Popular ou a calquera persoa ou partido político. Respecto máximo á presunción de inocencia, unha persoa imputada non é en absoluto unha persoa condenada e, por tanto, deixar traballar a xustiza e que fale a xustiza como falou onte. Tanto o alcalde Agustín Hernández como o concelleiro Ángel Currás participaban esta mañá no pleno extraordinario onde se aprobou inicialmente a amortización anticipada da débeda e o financiamento de investimentos con cargo ao remanente positivo de tesourería co que conta o Concello. Cos votos favorables do Grupo de Goberno, o voto negativo do Partido Socialista e a abstención do BNG, aprobouse esta mañá a distribución do remanente de tesourería do Concello de 5,2 millóns de euros e cuxos principais detalles explicou na sesión o concelleiro de Facenda Ramón Quiroga. O Goberno local poñerá en marcha un plan de choque de actuacións sustentables e urxentes na cidade por importe de 1,27 millóns de euros que se centrarán en aspectos como a repavimentación de vías e camiños, a reposición de alumeado público ou o saneamento. A outra parte, algo máis de 4 millóns de euros, destinarase a amortizar unha débeda que se sitúa en 48,60 millóns de euros. Desta maneira, en 2015 quedará liberada esa cantidade que se ia reservar á débeda e que está previsto se destine a gasto social. Por certo que o alcalde inaugurou no Museo do Pobo Galego as segundas xornadas de rehabilitación en Madeira. Nelas trátase de abordar este tipo de intervencións en Santiago que pretenden mellorar a habitabilidade das vivendas e tamén impulsar o sector da construcción que atravesa dende hai tempo un mal momento. O Clúster da Madeira de Galicia organiza estas sesións dedicadas á rehabilitación en Madeira, un eido moi importante nos últimos tempos debido á crise generalizada que atravesa o sector da construcción. Neste sentido, na inauguración das xornadas, o alcalde de Santiago quixo destacar o tratamento especial que se lle dá na capital galega á rehabilitación de vivendas. Unha millora da habitabilidade das vivendas cun triplo obxectivo de fixar poboación na cidade histórica, cuestión na que estamos traballando dentro do Concello con moitísima intensidade, tamén para potenciar a industria galega, principalmente o sector da madeira, o sector da pedra, sectores básicos para a nosa economía, e, por último, para formar axentes que deben invertir no mantemento, que deben intervir no mantemento ordinario da edificación existente, técnicos, empresas e man de obra para todo o que é o mantemento, recuperando oficios tradicionais. E que Santiago é un bo exemplo de traballo en materia de rehabilitación. De feito, conta cunha oficina para xestionar todo o que teña que ver con este tipo de intervencións. A través da figura da Oficina de Rehabilitación creada xustamente fai 20 anos, en 1994,
Leváronse a cabo máis de 1.700 intervencións en vivendas e elementos comuns dos edificios. Estas actuacións supuseron un custo medio por vivenda de 18.000 euros con subvencións, cuestión importantísima, que chegan a acadar o 24% do custo total, o que significa que se moven algo máis de 3 euros por cada euro que se destina a este fin por parte das administracións. Entre os edificios recuperados para o patrimonio público grazas á rehabilitación, atopamos a Casa do Cabido e do Deán, a Casa Europa na finca Vista Alegre ou a adecuación do antigo edificio do Banco de España para albergar o Museo das Peregrinacións e de Santiago. Xa dixemos a semana pasada que o Santiago Futsal tiña que xogar 4 partidos en 12 días e mañá vai polo terceiro, despois de que o pasado martes se clasificara para os cuartos de final da Copa do Rei. Mañá recibe no multiusos de Sar o Ribera de Navarra. Tras o partido do pasado martes no que o Santiago Futsal conseguiu clasificarse para os cuartos de final da Copa do Rei, despois de ir á tanda de penaltis contra o Magna Navarra, agora é o Ribera Navarra o que visita o multiusos de Sar en partido de Liga. Trátase do terceiro encontro dos de Santi Valladares en 8 días. Vino bien porque hemos ganado, ¿no? Si hubiésemos perdido a lo mejor pues no venía tan bien. El deporte no tiene memoria. El otro día tuvimos contra Levante aquí un partido muy duro también. Contra Xota, otro partido de otro cariz distinto, como fue que es la Copa, que ahí tienes que o pasas o te quedas fuera. Y ahora con Aspil, pues son 3 puntos importantísimos para nosotros, son partidos distintos. Y yo creo que el equipo día a día, lo que comentamos casi todas las semanas, va creciendo, va experimentando situaciones distintas. O Ribera Navarra ocupa a 6ª posición da táboa, mentres que o Santiago Futsal está no posto 11. Santi Valladares agarda un rival moi coñecedor da súa filosofía. Porque ellos tienen gente que a nosotros nos conoce, a lo mejor a los jugadores individualmente no, pero a la forma de trabajar del cuerpo técnico sí, ¿no? Eso es una ventaja a favor de ellos. Después es un equipo que trata muy bien el balón, tienen posesiones muy largas, y que es un equipo que le da igual, tiene una forma de competir muy similar tanto en casa, aunque en casa tiene una afición importante que achucha mucho, compite bien igual fuera que en casa, ¿no? O técnico cree que físicamente o seu plantel vai estar ben a pesar da acumulación de partidos. O Obradoiro conta dende xa cun novo aliado. Trátase de CaixaBank, que acaba de asinar un acordo co club, polo que se lle vai regalar un carné de abonado a aquelas persoas que domicilien a súa nómina na entidade financiera. Pola súa parte, Moncho Fernández tamén aproveitou para falar do próximo rival, o Valencia Basket. Un carné de abonado gratis. Iso é o que propón CaixaBank a aqueles afeccionados que domicilien a súa nómina nesta entidade financiera, podendo así desfrutar dos partidos de Liga que o Río Natura Monbús Obradoiro dispute no multiusos de Sar. Podemos estrechar los lazos con el principal referente deportivo de esta ciudad y uno de los principales referentes deportivos de Galicia, ¿no? Además, desde el regreso a la ACB pues nos habéis dado muchísimas alegrías, ¿no? Entonces, pues mayor motivo, ¿no? para estar contentos. A lo largo de nuestra trayectoria en la Caixa, yo creo que hemos demostrado apoyo ya no solo a miles de iniciativas de deporte base, sino también hemos apoyado, hemos patrocinado el deporte senior y profesional. O acordo foi asinado hoxe entre CaixaBank e o club. A promoción é válida ata o 31 de decembro ou ata agotar as localidades para a promoción. 200 na Tribuna Sur 2. Para os que xa se sean abonados tamén haberá outras vantaxes. Polo momento, o seguinte partido do Obradoiro será fora da casa, fronte ao Valencia Basket. Estamos a expensas de la incorporación de Maxi, ¿no? Ayer se hizo unas pruebas diagnósticas con nuestro cuerpo médico en el Hospital Rosaleda, como sabéis, y bueno, pues los resultados son para ser optimistas, pero lógicamente tiene que probarse, ¿no? En la pista, que no se ha probado y va a hacer algún tipo de trabajo. Es un partido de nuestra liga y por lo tanto tenemos que jugarlo con todos los jugadores disponibles. Y gracias a Dios no tengo la formación médica para decidir si un jugador está de alta o no. Entonces, en el momento que nuestro cuerpo médico
dice que el jugador puede participar, tenemos la obligación de ponerlo a jugar, faltaría máis. O encontro disputarase o próximo domingo ás 8:20 da tarde. En clave cultural contámosles que o cantautor Magín Blanco saca un novo libro disco baixo o nome Gatuxo. Con este novo traballo cheo de sons sinxelos e puros quere chegar a nenos e nenas de entre 0 e 3 anos. Tras o éxito da Nena e o Grilo e a Nena e o Grilo nun barquiño, Magín Blanco volve a apostar polo público infantil con Gatuxo. Este novo libro disco permítelle ao cantautor ourensán experimentar cos sons máis simples e puros. Que na música nos permitiu utilizar unha fórmula que poucas veces se dá a circunstancia, que é a forma mínima. Entón, todas as cancións están feitas a partir dunha guitarra, e ao mellor logo un toqueciño, mellor de piano, de acordeón, de outra cousa, e as voces, simplemente. Gatuxo naceu do xeito máis natural posible. A creación do disco foi como un xogo que tivo de protagonista a Manuel, un neno recén nacido. Entón, bueno, era mirar para Manuel e unha canción. Nos sentamos que ao principio non pensábamos, simplemente xogábamos, estamos sempre tocando no salón da casa. Ao principio xogábamos, pero logo nos fomos dando conta que tiñamos un montón de cancións que nos gustaban moito, que eran moi bonitas, e que era unha mágoa non sacar ese traballo. Ademais dun libro disco, Gatuxo tamén é un espectáculo único deseñado para ese público tan especial que son os cativos de 0 a 3 anos. De un espectáculo moi claro, moi tenro e moi limpo, onde hai un pouco de manipulación de obxetos. Todo é moi visual, claro, moi sensorial, e a música. Gatuxo está editado por Fol Música, a autora das ilustracións do libro, e a brasileira Erika Maradona. Imos con máis propostas de carácter cultural para o seu tempo de lecer. Velaí teñen as nosas suxestións, como sempre, na axenda. Momento para saber como virán os vindeiros días en canto o tempo se refire. A información meteorolóxica traénola, como sempre, en Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Despois do paso dunha fronte volverá a entrar aire frío en Galicia, polo que a xornada de mañá será típica de chubascos. As temperaturas mínimas ascenderán lixeiramente, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. O vento soprará de compoñente oeste. Durante a xornada do sábado chegará unha fronte fría a Galicia, polo que os ceos estarán anubrados pola mañá, con chuvias comezando polo litoral atlántico, estendéndose a medida que avance o día. As temperaturas non experimentarán cambios significativos e o vento soprará do sudoeste durante o día. Tralo paso da fronte fría na xornada do sábado durante o domingo agardanse intervalos anubrados con chubascos intermitentes que serán máis generalizados durante a tarde. As temperaturas sufrirán un descenso máis acusado nas mínimas. Os ventos soprarán do noroeste. Mañá en Santiago amenceremos con ceos anubrados e chubascos que permanecerán durante todo o día. As temperaturas oscilarán entre os 10 e os 14 graus e os ventos soprarán do oeste cambiando a sur pola noite.
Pro sábado agárdanse de novo ceos anubrados con chubascos que se farán máis fortes de cara á tarde. As temperaturas non sufrirán cambios e os ventos soprarán de dirección variable. O domingo continuarán os ceos anubrados con chubascos que remitirán cara á noite. As temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos estarán en calma. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Así rematamos por hoxe este espazo de novas. A continuación voltamos no preguntoiro para conversar co alcalde de Santiago, con Agustín Hernández. Voltamos agora. Graciñas por atendernos.